tal, amigos e amigas, todo ben? Benvidos ao Máis Galego, o novo concurso da Televisión de Galicia, donde precisamente estamos buscando o millor concursante, o concursante máis galego. E para eso teño a axuda do gran compañeiro Rafa Durán, que seguramente me está escoitando a miles de kilómetros de aquí. Estás por aí, compañeiro Rafa? Adiante. Así é, querido compañeiro Javier Varela, ti si que eres grande. Estamos aquí con mellor equipo técnico por toda Galicia e, sobre todo, con moitísima ilusión. Efectivamente, compañeiro Rafa, ilusión é a que teñen que ter os nosos concursantes, porque para ser o máis galego terán que superar moitas probas, terán que superar preguntas culturais, terán que superar o noso reto galego, terán que superar os nosos xogos tradicionais e, sobre todo, terán que ter moita ilusión. Pero agora que estou pensando, o importante son os concursantes, e para eso creo que Rafa vai a intentar pescalos. Non sei se me escoita, Rafa, adiante. Así é, Javier, estamos buscando os concursantes esta vez por Ribadeo. Estaremos por toda Galicia, pero hoxe concretamente en Ribadeo, buscando por cada recuncho, por cada rúa, por cada praza, para topar a ese galego, ao máis galego, a esa persoa que nos amosará os coñecementos, a cultura popular, a xente que nos... Mais... o máis galego, non? Que digo... É lo que faz aquí. Buscando concursantes, non? Pois vai buscando, veña, que xa é hora. Vou. Máis galego. Mochos, coruxas, sapos e bruxas. Da terra do mar, do campo do ceo, tipo de ser o máis galego. Da terra do mar, do campo do ceo, tipo de ser o máis galego. Mochos, coruxas, sapos e bruxas. Menudos bailes que me pego. Pois hoxe estamos en Ribadeo buscando precisamente o noso concursante máis galego. Estamos na Praia das Catedrais, unha das praias que eu, a verdade é que non son moito de praia, xa se me nota, pero teño que dicir que esta praia ten algo, ten esa cousa das meigas, ten eso de que eu lle recomendo que veñan encarecidamente a esta Praia das Catedrais. E teño alguén moi importante que son os concursantes, pero todavía me faltan. E para eso sei que anda o meu compañeiro Rafa Durán por Ribadeo buscando os nosos protagonistas para ser o máis galego. Así que, como vai a cousa, Rafa Durán? Adiante. Agora sei que sí, compañeiro, estou aquí nesta magnífica localidade no centro neurálxico de Ribadeo. Para qué? Para atopar, para buscar os recunchos, as rúas, debaixo dos buratos, se fai falta, podemos levantar. Aquí non hai concursantes. Estou buscando... Que buscáis? Non sei que quero. Estou buscando xente galega. Galegas somos todos. Xa sei. Na provincia de Lugo, Empezou forte. Muy mierda. Xa non pasa, Coita, pero isto... Non me toques aí, ó! Vos sodes os 4 amigos, sodes máis amigos uns dos outros, sodes parella... No, que parella? No. Parella de tute, nada máis. De tute, nada máis, Nada verdad? máis. Quedes participar connosco? Home, pois... Sí? Bueno, Quedes demostrar que sodes os máis galegos? pois sí. Sí? Animámonos, ok. Aceptades trato? Venga. Trato, Venga. trato feito. Hai trato. Javier Varela, temos conexión? Efectivamente, compañeiro, aquí estou agardando. Pois temos os concursantes, creo que os millores e máis competitivos para o día de hoxe. Así que pode comenzar o concurso. Efectivamente, compañeiro, pois xa comenzamos co concurso e para o noso concurso do máis galego temos o máis importante, que son os concursantes. E vostedes seguro que están desexando conocelos. Aquí á miña beira teño a... Luna e Fari. Luna e Fari. O sea, Luna e Fari, que tedes un dúo cómico? Sí. De onde veñen eses nomes de Luna e Fari? Pois o meu é o meu apelido e o del é o fillo... Porque fue o fillo do último fareiro que hubo aquí na vila de Ribadeo. Amigo de Vigo, que se aprende, sí señor. E loitades, esta vez para ser o máis galego, contra... Anjo e Juan Ramón.
Anxo e Juan Ramón. Cuidado con Juan Ramón. Traballei na construcción. No, hombre, que trabaja de camarero aí na cofradía. Xa vemos que empeza a haber pique entre as dúas paredes. O sea, xa levado por ben xa de primeira. Sí, ¿no? sí. Xa nos conocemos. Anxo, que che parece isto de ser o máis galego? Veste preparado para ser? Sí. Sí. Para ser gallego, Pero, ser na sangre. pero ti xa sei que eres galego, pero eres o máis galego. Temos velo. Estades... Penso que sí. Moito, Sí? moito. Como ves aos rivais? Os rivais como os ves? Floxos. Moi floxo. Floxos. Pero floxos. Floxos. Solo hai que velos. Bueno, xa vexo que teñen moitas ganas de empezar. Unha cousa fundamental que é as pizarras, para anotar respostas. Aquí tedes por unha banda unha pizarra, outra por aquí, e vou vos dar uns bolígrafos que, como son do programa, hai que devolver, eh? Perfecto. Vale, ao acabar hai que devolvelos. Moi ben. Xa temos todo o material, sí? Pero antes de comenzar ca pregunta, gustaríame facer unha conexión co compañeiro Rafa, que creo que anda aí. Rafa, escoitasme, como vai a cousa por aí? Non escoito, compañeiro, non escoito, compañeiro. Rafa. Non escoito, non te Debeu caer, eh? Non sei, parece que está un pouquiño fallida a cousa. Bueno, hoxe pensei que a primeira pregunta, como estamos en Ribadeo, para empezar este concurso máis galego, pensei na Praia das Catedrais, nesa fermosa praia onde comezamos. E entonces esa primeira pregunta, para que teredes 20 segundos para contestar, di o seguinte: con que nome se coñece tradicionalmente a Praia das Catedrais? Tempo! Estes chavales vese que son preparados, este rapaces xa creo que lles vai sobrar tempo. De feito, xa se están mirando os dous e miran a min desafiando, eh? Tempo, xa creo que temos as respostas. Vamos a empezar por aquí, parece vos? Sí? Quen vai ser o portavoz? Luna? Non é igual. É vos igual. Farero. Augas Santas, enseña eu a cámara. Augas Santas é a primeira resposta. Moi ben. E, que din os compañeiros? Augas Santas tamén. Sujeta xa. Nai pon aguas santas. Bueno, bueno, para. Vou, de momento, a darlle este punto, como a resposta é Augas Santas. O primeiro punto será para... os dous! Dale! Moi ben, así me gusta, deportividade, pero isto acaba de comenzar, así que estou pensando ahora que antes da seguinte pregunta vamos a preguntarlle ao noso compañeiro Rafa Durán. Rafa, que estás tramando por aí? A ver, contanos, que faz? Que estás tramando aí? A ver. Aquí estou, Javier, estou con Celia Percebeira, presidenta da Cofradía de Pescadores de Ribadeo. Que tal, Celia, como estás? Pois aquí, bons días. Que te parece o que estou tramando? Bueno, pareceme que te estás complicando un pouco, pero Bueno. Eu penso que pode quedar unha proba divertida cando menos. Bueno, Sí. o sea que aproveitas a divertida. Veremos como va. queda isto. Javier, vémonos agora. Estamos por aquí. Isto de que talla é? Percebes? En fin, non entendo nada. Aquí estou ao lado da estatua de Antonio Raimundo Ibáñez, que foi o Marqués de Sargadelos. Este nobre que teño aquí ao meu lado foi o primeiro en crear en Sargadelos o alto forno da industria española. É unha fábrica de louza. Viviu neste pazo que actualmente é a Casa do Concello. Así que, rapaces, a pregunta que vai a continuación vai relacionada precisamente con este marqués. E di o seguinte: tedes 20 segundos para contestarme en que liña de cerámica de Sargadelos está directamente relacionada coas meigas e o mal de ollo, que xa sabemos que habelas hailas. Tempo. No. Unha pregunta complicada esta, eh? É unha liña de cerámica, sei, o que me gusta a min, sabes o que é? É a chaqueta que leva o marqués aquí. Penso que queda pouco tempo. Mira, de feito, eu penso que somos hasta irmáns gemelos. Tempo! Asusteivos, eh? Cafés para queimar. Vamos a empezar por aquí. Cal é a resposta que tedes vos? Dillo a cámara. A liña recta. A liña recta. E a vosa resposta? Dillo a cámara. Utensilios para a queimada. Utensilios para a queimada. Pois ben, a resposta son os amuletos. Así que creo que esta pregunta leva un 0 patatero. Pero que liña a queimada, a queimada. Tú sí que tes a cabeza queimada. Claro.
Sí, a mí. A liña. Que liña era? Pois a liña era. Non vos vades poñer de acordo, non? Sapos, bruxas e coruxas. Pois sí que empezou a cousa ben, o sea, non se poñen de acordo, están discutindo todo o rato. Mira, se mo permiten os concursantes, vou facer unha conexión con Rafa, que creo que está preparando algo moi especial, o sea, o reto. Rafa, de que vai hoxe? De que vai eso? Contame algo, anda, que non se poñen de acordo, que non... Así é, compañeiro, estamos preparadísimos. Eu penso que con este casco non van facerse daño ningún. Ou non, No, eu Celia? penso que a protección que é buena e que falta fai tamén, é que isto é peligroso. Isto para ir os percebes, que tal? Bueno, pesa algo, pero é bueno, é bueno. Percebe é a cousa, para que vos fagades unha idea, isto pesa con unha motoserra, máis ou menos. Celia Percebeira, ademais de presidenta da Cofradía de Pescadores de Ribadeo, sí ou non? Sí. Percebeira. É percebeira, Traballo perigoso. Bastante. Ben, a mí é que as emocións fortes gustenme moitísimo. Sí, bueno, pero hai que mirar ben como se fai, porque é peligroso, bastante peligroso. Bueno, isto porque... para protexer ben, non? Sí, é outra, claro, normal, a parte que é obligatorio levarlo. É grosso. Si, non, pois Sí. si, obligatorio, si. Sí. Pois, se é obligatorio, poñemos. Javier, devolvo conexión. Isto aquí penso que vai a quedar bastante bonitísimo, vamos. Que medo me das, Rafiña, que medo me das. En fin, vamos a continuar ca terceira pregunta. Estades listos? Listos. Preparados? Sí. Preparados. Esta vez vou vos a dar dúas opcións, vale, de resposta. Porque esta pregunta vai relacionada cas panderetas. Pois atentos, porque a pregunta di o seguinte. Cal é o xeito correcto de tocar a pandereta? Temos dúas opcións. Opción A, soster a pandeireta ca man esquerda e bater na pel cos dedos da dereita, sí? E a opción B, tocar coa man dereita e bater na pel cos dedos da man esquerda. Tempo. Esta pregunta é tamén un pouco difícil. pero depende. Eu penso que a pandereta Sí. pode tocar Eu que con izquierdo. amigas. O importante é tocala con alegría, con xente que este con gaña de festa. O importante é Eu que tocar. sei, estes chavales son xente Agora, nova, non creo que cada un- estén... Sí, creo que sí. Non sei se estamos Que dando hai xente que a voleo. mí me faltan Bueno, quedan 5 segundos. Claro, pode dar 5 máis, porque tampouco vexo moi pandereteiros eles, eh? A ver, cóllela. Tempo! A dereita, a izquierda. Tempo. Tempo. No, eso no pasa, joder. Así no queda claro. Estás me dedicando un poema. Claro. Que cambiamos de opinión. Ah, cambian de opinión así. Pero Vamos a empezar por vos. Cal é a vosa contestación á cámara? Bueno, Enseñamos si coño que es que taches. Sí. a resposta A e ademais nos pon que o importante é tocala. O importante é tocala. E vos, a vosa resposta é Coller que a esquerda non, ao revés. coller que a esquerda non ao revés. Efectivamente, gustoume esa resposta moito. Polo tanto, o punto é para o equipo de Luna! Xa ven, amigos, que estas cousas pasan aquí no Máis Galego, como se poñen os nosos concursantes. Pero, tranquilos, non vos poñades tristes e vos tampouco vos poñades tan contentos, a menos tirarse ao chanque, porque isto acaba de comenzar. Así que agora vámonos ao reto do galego. Madre mía, como empecé. Efectivamente, aquí estamos xa listos para que comece o reto do galego. Que intuides vos vendo isto que hai aquí? Frío. Hai que poñelos, non? Nada bon, nada bon. Nada bon? Nada bon. Cal das parellas cree que é a máis galega? Vos? Nosotros. Vos, verdade? Tedes que demostralo. Para iso necesito que un de vos se atrece con isto que hai aquí diante para unha proba tan perigosa, tan, como dicilo, tan galega como sería que imos facer hoxe no reto do galego. Así que hai que mollarse. E como hai que mollarse, rapaces, decide cal de vos. Sí, mal negocio, tú. Moi galego non sei se hai medo, eu se digo. Mira. Mario más adecuado. Sei que baixar o mar. Mira. Sí. Eu antes vi unha cousiña, por favor, Fari, amigo de Ribadeo, amosa o Ribadavien se queres. Penso que xa é o momento de ir co reto do galego. Aquí chega a proba, unha proba na que as súas vidas correrán risco. Ou non? Vite comigo. Son tolo. Coitadme. ¿Qué vamos? ¿Comer el precio de monte o qué? Imos, a percebes imos. Tú ves, vir comigo. Imos. Pois tenen aí agua, onde van os percebes?
Agua, tamén hai agua aquí arriba. Me imagino. Pa outra cousa. Primos o percebes, se non saberedes. Esa será dulce. Que sí, hombre, que viñades comigo, hombre. Mira, tirades para ali por restaurante, que xa vou ahora, vale? Sí, metervos aí, tomamos algo. Que eu non minto, que de perceber vai a cousa. Xa temos todo preparado para o reto do galego. Aquí comeza o reto do galego e para iso temos os concursantes sentados nunha mesa. A cousa iba de percebes, así que, por favor, que entren eses percebes. Iba, aí está, con conxunto primavera-verán, con eses percebiños como a puños. De aquí, por favor, saúda a casa. Iba, por favor, dalle un plano a estes percebiños que son maravillosos. A proba consiste en comer percebes. Un bo galego ten que demostrar como se comen os percebes, porque hai unha técnica e hai que aproveitalos como Deus manda. Iso sí, ides ter 40 segundos para facelo, sí? Ata aí, todo ben? Vede lo complicado? Sí? Non que, ti crees que non te dá tempo a comelos todos en 40 segundos? Para iso, amigos, tedes que contar co chapeu tradicional de comer percebes. Non, tedes que poñelo, a ver, tiramos de aquí. Non pode caer en toda a proba. Amarrebe. Cando esteades listos, outro detalle que hai que resaltar é que o compañeiro de aquí, así como de aquí, teñen que intercambiarse porque van a exercer de xuíces contando o número de percebes e non poden mentir, vos tamén podedes contar para despois contrastar. Sí? Sí, vale, perfecto. Estades listos? Aquí comeza o reto do máis galego. 3, 2, 1, tempo! Atención, vemos o equipo da dereita, vale? Vamos a valorar como se coman os percebes, si se aproveita todo o do percebe, a forma de colocalo no plato. A uña, verdade? Porque se un colle un percebe, ten que saber comelo con esa técnica, eu que son de Costa de Mar, con esa xeitura, verdade? Con ese tacto, con ese chiflido que solta. Pero aí, estamos comendo moi ben, moi ben. Non sei como vamos de tempo, produción. Moi ben. Vale, 10, 9, 8, 7, 6, va, venga, más rápido. 4, 3, 2, Dúas uñas más, tempo. Soltamos percebes. Vamos a recontar como te atopas. Moi ben, fantástico. Cortáronos o millón. Dice que se encontra fantásticamente. Pasa que o dixo normativo. E ti por aquí? Moi ben. Moi ben. Faltou tempo. Sí. Aquí comeu unha persona, verdad? Sí, bien. Valoraremos aquí neste empate 13 parece ser, por unha banda, 13 pola outra, normal, o ser da mesma zona. Claro, o reto do máis galego, a verdade é que é difícil de constatar. Valoraremos tanto a estética da mesa como a salpicadura do percebe, así como a posición dos percebes, como si se comeu a uña ou non, eso despois o diremos porque hai un empate. Así que imos coa seguinte proba que é o xogo tradicional. Percebes. Así dá gusto, compañeiro. Que ben vives. Ai. Rafa! Déixate de caer por aquí, por favor, que temos que explicar o xogo tradicional. Ven xa, home. Dito e feito. A produción ten uns medios aquí, eu deixo me quedar onde faga falta. Estás listo? Que hai que facer? Isto é un palán, Isto é un palán, isto que teño aquí. Patán. Palán. Patán, voulle chamar. Palán. Me gusta me patán. E isto é unha billarda. Billarda. Sí, Vale. este é no que consiste o noso xogo tradicional de hoxe. Mira, colleríase a billarda, que está aí, o palán así nesta posición, daríamoslle un golpe, ¡Pau! Nese momento, levantaríase e daríamoslle a outro billarda golpe. rodaría desta maneira e iría rodando desta maneira, tal vez á inversa, xirando, cuidado coas cabezas, e pasando entre estes dous paus sería un tanto. Así que agora teñen que facelo os nosos concursantes. A ver como fan. Pois xa están as nosas billardas preparadas para o xogo tradicional e os concursantes están con moitas gañas. Como están os teus, Rafa? Os concursantes que non teñen gafas, como estades? Moi ben. Os das lentillas, estes están ben. E fartos, ademais, é que sí? Sí. Bueno, por aí como está a cousa? Bueno, aquí Fari e Luna teñen a cousa controlada, isto non ten ningún problema peles. Unha cousa moi importante, unha vez que se toca a billarda, non conta. Se acabou. Moi ben, moi ben. Efectivamente, quen vai ser o probador? Que?
Veña, toca a ti. Venga. Venga, vamos aló. Bravo, ben, bien. Efectivamente, ten familia que erno moito na casa. Eu salí de día de aí, xa. Pois empezamos co primeiro lanzamento logo. Ai, mi madre, que valor ten ese hombre. Cuidado con Xan Ramón. Ui. Non pasa primeiro nada, intento era un fallido. primeiro lanzamento, era de proba, pero foi lamentable. Sí. Tampouco vamos decir que foi unha cousa... Ve, isto para soltar os nervios, Sí. vale? Ve. Cuidado. Bueno, como vai estar o xogo? Tranquilo, Rafa, podes vir máis cerca que se vai así non... Quen vai probar? Ti, Fari. Vamos logo. Vamos alá. É complicado, Eu sei que é complicado isto. Fari, queres dedicarlle a alguén antes? ¡A Luna! A Luna. Bien, Fari. Vamos, Fari. Fari, agáchate, ve. Ui. Bueno, outro lanzamento. Bueno, parece que a cousa hoxe vai ir... Bien, Fari. Menos mal que tuvemos que ir a produción. Eu xa estaba preparado. Xa estaba preparado ca artillería. Costoulles, pero nós tuvemos que convencer a produción. E por fin, aquí, Fari. Costoume, prometín. Costou, Costou, sabes que se lleven aquel toro, ¿verdad? Efectivamente, a mí este é o máis galego. Aquí non é nada fácil gañar. E aquí conseguiu no Fari e Luna nesta proba. Nesta proba, pero ainda temos que deliberar quen é o gañador, porque Sí. está cousa reñida. Vámoslo pensar un pouco. O importante é que pasastes ben ou non. Sí, moi ben. moi ben. Que máis da... máis daqui salides os outros compañeiros, todos. Xa os arrasaremos no tute. E a máis, claro, a partida estuvo reñida, que sei, o importante pois salimos ali, tomamos algo xuntos, comemos un bocadillo, que sei, levas uns amigos. É difícil ser o máis galego. Recomendades o programa a xente por aí. Claro, Sí, por sí, suposto. Gustou-vos? Sí, moito. Trato exquisito, Moito, sí, presentadores señor. buenísimos. Buenísimos. Son as chaquetas, azules, bonitas, Eu, claro, a parte esta de Rafa é complicada, porque ten que pensar cales son os ganadores, pero que debe ter xa medio claro, non sei. Ben, Sí. despois de moito deliberar, que os gañadores do programa de hoxe, do máis programa. galego, do máis galego, de aquí de Ribadeo, é o equipo, por favor, que se quite as gafas. Fari Soltemos as gafas. e Luna. Aí está, forte aplauso, por favor. Como non, o chapeu. Fago vos entrega, por suposto, do chapeu de gaiteiro do máis galego. Aí están para a foto. O gorro de galego rinoceronte, aí está. E como non, agora sí, forte aplauso para os gañadores. Como vos sentides como gañadores do primeiro máis galego? Pois divertímonos moito, aquí Sí. con compañeiros. Pasámoslo moi ben, boa xente, vamos a rirlo. Non sufristes nada, non? Bueno, cando caen aí un pouco Home, remolado. vistes que deixamos a pel no Tiñan xogo. ollos debaixo das gafas. É que tocáunos un día moi soleado, Estades conforme coa decisión do xurado? Sí. O importante é que o pasaron ben, non? Moi ben. Sí, Se queredes Moi ben. sendo máis galegos que ningún, non? Sí. efectivamente. Sí. E vostedes na casa seguramente están pensando en como se fai para ser o máis galego. Pois Como? Pois hai que loitar. Hai que loitar. Hai que saber de todo. Nós Cultura. estaremos por todos lados en busca do máis galego. Sí. Quizáis pode ser vostede. Sí, que non sabe, mañá o mellor estamos. Ou vostede. Ou vostede. que é o máis importante? O máis Galego. Mira Venga. estes. Está rica auga. Boísima, fresquísima, amigo. Sí? Sí. Que bo programa hoxe, Sí, señor. Xente guai. Máis galego, Máis galego. Quen che iba a dicir? E eran ben galegos, era xente loitadora. Celia encantadora, Celia foi magnífica. Sí. Os percebazos, chaval, comín. Queres un pouco? No, deronme xa uns poucos, non? Con café. Sí. Oye, vai dar que falar o máis galego, Máis galego é un programa curioso. Estou no pasando fantástico. Sí. Mais hoxe estuveches, bueno, No, ti estuvecho, É importante tocar, claro que sí. É verdade tocar, é verdade tocar. Pero se as colle con a esquerda,
Ou non ao revés, tamén o coiches ben para tocar, claro. E se eres manco? A min, o Fari, o Luna, no, a todos moi bo. Toda a xente de aquí de Ribadeo. Que ben nos trataron, ademais. Rinlo tamén. Sí, que ben. Vos que ben. percebes, Querría. Ademais está Asturias aí ao lado. Sí. Oye, sabes o tema ese de que contan sempre que cando chove fai sol? Anda o demo por Ribadeo. Pois din que sí. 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 Bo día hoxe, Eu quedei con ganas de percebes, o que quedei. Sí? Sí. Mira, conocéis sitio de aí? Buenísimo. Sí. Para comer uns percebes, mira. De feito, xe vou te invitar, porque estuveche... Te vale máis. Ahora que o da Villarda é complicado. Ou non paramos ao final da Villarda. O da Villarda.